Nesta ocasión en Vilas Mariñeiras estiven en Ogrove, concretamente arredor de Punta Moreiras e do Acuario. Como orballaba e non quería mollarme, pois decidín comenzar co Acuario e alégrome porque gustoume moito. Pódese deixar o coche na entrada, xa que o Acuario ten aparcadoiro propio e desde ali pódese percorrer toda a zona. A entrada custa 15 euros para os adultos e 10 para os nenos. E nada máis entrar, á esquerda atopamos un pequeno museo e unha tenda de recordos onde se pode mercar algún agasallo. O Acuario ten 28 tanques, cada un pois, co seu propio panel explicativo, non? Está indicando os peixes que viven en cada zona das Rías Baixas. Podemos empezar pois, co peixe San Pedro ou San Martiño, según quen o diga, e o peixe ballesta, tamén coñecido como peixe porco, moi famoso entre os mergulladores. Este peixe é moi pacífico e sociable. Cambian as cousas cando é época de apareamento, que aí pois, se volve agresivo defendendo os seus ovos, protexéndoos. Tamén vimos os sargos e as maragotas, que son ben coñecidas. Logo están as temidas morenas, que son máis ben tímidas e sempre están agachadas pois, nas rochas. Pero, ollo, teñen uns dentes capaces de facer feridas fondas e causar infeccións. É mellor observalas na distancia e non entrar no seu territorio. Logo tamén están as medusas, que son un espectáculo velas. E o peixe cazón ten un bo tamaño e ten a pel áspera como a pel de lisa. Case podemos dicir que é igual co seu curmán o tiburón, que nin as bacterias entran. E tamén está o peixe navalla, que se non o observas, pois te pode confundir cun alga, e tamén os cabaliños de mar. Tamén hai peixes tropicais, como o peixe cirurxián azul ou o peixe payaso, que vive entre as anémonas, onde atopan o refuxio dos depredadores e tamén lles proporcionan nutrientes. Tamén atopamos a damisela azul ceo, un peixe precioso, coas súas cores vivas é unha maravilla para recrear a vista, non? E que dicir do peixe cardeal indonesio ou bangai? É un pai como poucos, incuba os ovos na boca e sen poder comer mentras dura o proceso, e cando xa os alevines seguen aí na boca, pois el non os bota fora, aún os protexe durante unhas semanas para enfrentarse ao mundo. Tamén está o peixe lisa ou migacho, que fai un traballo estupendo controlando as pragas das anémonas. E logo tamén hai un viveiro que amosa diferentes especies. Pero se teño que quedarme cun co mero, o rei do Acuario. Pasei un bo anaco observando, ele tranquilo, sociable. Parece que ele te estaba mirando a ti. Realmente se ve como hasta parece que goza e disfruta da compañía dos humanos. Pero hubo unha escea que me fixo rir. Unha raia lle deu unha routada e apartou un pargo e se puxo el diante da cámara. E logo posou co que parecía un sorriso pegado ao cristal. Foi realmente simpático. Ao entrar tamén me dixeron que tiñan un novo inquilino, o axolote de México, un anfibio con patas e unha especie en perigo de extinción. Vale a pena entrar ao Acuario. Ao sair do Acuario, pois non fai falta coller o coche, como dixemos, non? E o primeiro que atopamos é o Museo das Salgadeiras, unha antiga fábrica de salga restaurada. Tamén pasamos polo Museo da Pesca, que está un pouquinho máis abaixo. Estaba pechado. Hai que chamar por teléfono para poder pedir cita e visitalo. A zona é unha preciosidade. O Museo das Salgadeiras é o aire libre e amosa todo o proceso da salgadura. Ten paneis explicativos e tamén vimos as cubas onde se colocaba o peixe. Hai tamén barcos expostos. É unha estatua dedicada ás sardiñas. E cando un sale para o camiño fora do recinto, pois hai grandes áncoras. Tamén un esqueleto dun antigo galeón, onde se conta a historia da pesca mellor que en moitos libros. Mais adiante chegamos á caldeira dun vello barco de vapor e seguimos cara ao faro de Punta Moreiras. En realidade, pois non é un faro falso. Se usa como miradoiro. Desde ali vense os pescadores nas rochas tentando a sorte. As vistas son fermosas, aínda que ese día, pois, coa chove e a néboa non podemos disfrutar da paisaxe. Aínda así, tiven a ocasión de falar cun pescador que non era da zoa e acababa de coller unha robaliza. Aquí tamén comeza o paseo marítimo de Punta Moreiras. É un sendero relaxante que te mergulla na cultura e no espírito dos mariñeiros. Foi todo un descubrimento. Ao longo do paseo hai alrededor de 42 esculturas de pedra feitas na Escola de Canteiros de Pontevedra no ano 2014. Vense nenos xogando e facendo diferentes quehaceres, mulleres ollando o mar
esperando os barcos, un mariñeiro algo bébedo, mariñeiros traballando e animais mariños, como a cola da balea ou o golfiño. Todo un aire moi noso, moi ensebre. Cabe facer unha mención especial que é da escultura dos redeiros, sempre agardando polo regreso dos barcos, arranxando as redes. Un traballo fundamental e tantas veces esquecido. Antigamente xuntábanse nas casetas, falaban, cantaban ou escoitaban a radio, mentres traballaban tanto madres como fillas. É un oficio que, por desgracia, vaise perdendo. Este paseo foi unha auténtica ledicia para mí. A escultura máis emblemática do Grove é o monumento das familias mariscadoras. Cos seus chalecos salvavidas, é un homenaxe sincero aos homes e mulleres que entregaron a vida ao mar. A mesma praza está a Lonxa, onde se subastan os produtos do día, é a partir das 3 da tarde, e cada hora se subastan un produto diferente. Do porto tamén saen barcos turísticos coñecidos como mesilloiros. O prezo adoita máis ou menos uns 20 euros ou 10 euros según a navieira e a temporada. Leva xente polas bateas da ría de Arousa, explican o cultivo do mesillón e ofrecen unha degustación. Acompañado tamén do viño da terra. Moitas gracias por acompañarme, foi unha visita moi bonita.